Galicia ten unhas necesidades, e esas necesidades as ten que decidir Galicia. Eses cartos son de Galicia e, por tanto, Galicia ten que tomar a decisión de onde debe investir eses cartos e que é o que máis necesita Galicia. O Goberno de Sánchez non pode decidir dende a distancia o que Galicia precisa, entre outras cousas porque non o sabe, porque o presidente Sánchez, como vostedes ben saben, a Galicia foi a única comunidade que non visitou sendo presidente do Goberno. Por tanto, ve a Galicia dende a distancia e, por tanto, non coñece as necesidades reais dos galegos e das galegas. O borrador do estatuto que presentou o Goberno de Pedro Sánchez é, a verdade, é unha tomadura de pelo, non resolve nada, ademais de que orzamentaron ou propuxeron 91 millóns de euros como compensación ás empresas, cando o Goberno de Mariano Rajoy tiña estipulado e presupuestado 150 millóns de euros. Por tanto, consideramos que o Goberno ten que tomar este asunto con seriedade, non é o momento de quinielas, de estar dicindo se vai unha ou outra oferta, hai que garantir que Alcoa continúe e, sobre todo, os postos da Coruña están en xogo, pero vemos como estes días tamén están os de San Cibrán. Parécenos unha política irresponsable que, por facer partidismo e por intentar deslegitimar ou limar ao Goberno do Partido Popular de Galicia, se este xogando con miles de postos de traballo no sector industrial de Galicia. Así que, ben, creemos que hai que traballar nun marco enerxético que permita a chegada de ofertas que garantan a continuidade de Alcoa. Lamentar que o Goberno de Sánchez siga dando largas á creación dos xulgados do social de Lugo e de Santiago. Como ben saben, a pasada semana, no pleno deste Parlamento, preguntamos ao vicepresidente da Xunta e conselleiro de Xustiza por a notificación desta creación destes dous xulgados, porque o delegado do Goberno de Galicia anuncia, el fai anuncios, non sabemos moi ben por que, nin a que se debe, porque despois eses anuncios non se materializan en notificacións oficiais, que é o que deben de ser, anunciou que, efectivamente, que sí, que iba a haber un xulgado social en Santiago e un xulgado social en Lugo. Pois ben, o vicepresidente da Xunta de Galicia confirmou que non había ningunha notificación oficial do Ministerio de Xustiza da creación deses dous xulgados. E mesmo vimos os alcaldes de Lugo, a alcaldesa de Lugo e o alcalde de Santiago ratificar que certamente tampouco eles coñecen esa notificación oficial. Por tanto, lle pedimos ao delegado do Goberno de Galicia que deixe de facer de muñeco de Pedro Sánchez, que parece aquí isto, José Luis Moreno e o seu muñeco dicindo as cousas que lle parece ao señor Sánchez para decir cousas que non son verdade. Traxectoria de 40 anos, creo que sempre de texto histórico hai que defender cuestións diferentes, no ámbito económico para favorecer a creación de empleo neste momento.